Hoxe que toca? Os primos Van vir os primos? e a descomposición. Boa, que noxo. Números primos e descomposición factorial, Ale. Os números descompóñense. En factores. Boa, bro, os números vanse pola pata abaixo. De verdad, que teu non ten nome, Ale, Atende un pouquiño, A ver se pillas algo. Unha gastroenteritis. A mí me están grabando, A mí me están grabando. Que tal, elementos? No capítulo anterior aprendemos a calcular os divisores dun número e vimos todos os divisores dos números 6 ao 16. Observáramos tamén que todos os números eran divisibles por 1 e por eles mesmos. Pero claro, se vos fixades, vedes que hai algúns, como o 7, o 11 ou o 13, que non teñen ningún divisor máis. Que che pasa, Sacha? Tengo moita pena por números sós, orfos. Lembra a min cando sai meu país matematistán? Eu sou como o número 13, como o número 11, sen divisor. Moita pena. Pero, Sacha, non te preocupes, que eses números non teñen divisor, pero son moi importantes en matemáticas, porque son os números primos. Primos? Oh, primo moito ben. Primo bo, axuda a min cando chego só ao meu país, sí. Claro, Sacha, xa verás como todo acaba ben. Ai, eu moito contento agora con primos, Grande familia. Grazas. Os números primos. Pero en galego non se dicía curmáns. Os números primos son moi importantes en matemáticas e son claves. Por exemplo, nos sistemas de seguridade informáticos que permiten que podamos asinar documentos, son os que manteñen o noso diñeiro seguro no banco, ou os que che axudican a letra do DNI. Bueno, o de que se chamen primos débese a unha desafortunada traducción do inglés, A ver, en inglés chamábanse prime numbers. Prime como Optimus Prime, ese dos Transformers que tanto lle gusta a miña neta, sí. A ver, en inglés prime significa principal, primeiro, excelente. Así que o lóxico pois sería traducilo como os números principais, o que sería o seu, pero coñécese que sería o matemático de garda estaba algo morriñento, pois pensando na súa infancia, na aldea, e decidiu chamalos primos. A verdade é que non me extraña, porque eu tamén me acordo moito das miñas primas. Ai, que ben o pasábamos. Íamos buscar amoras. Ai, cando lle roubábamos as matas ao veciño. Shhh, non digades nada. Ai, bueno, e moitas cousas máis. Os outros números, os que non son primos, chámanse números compostos, porque se poden conseguir multiplicando outros números, sen contar o 1, Por exemplo, 6 é igual a 2 por 3, verdad? Poderíamos dicir que 6 se pode tamén romper, de algún xeito, nos números 2 e 3, é como outra forma de pensarlo. Así que os números primos son números que só se dividen por 1 e por eles mesmos. Eles non se poden romper, como os teléfonos Nokia da miña xeración. Imos comprobar dos primeiros números cales son primos. O 1. Bueno, ímolo deixar por agora. O 2. O 2 só se pode dividir por 1 e por el mesmo. Entón primo. O 3. Pódese dividir por 2? Non. Así que tamén primo. O 4. O 4 si se pode dividir por 2, verdad? Podémolo romper en 2 por 2. Podémolo dividir por 2. Así que non é primo. O 5. A ver, o 5 non é divisible por 2 e tampouco é divisible por 3. Pero será por 4? Paremos un momento, Fixadevos nunha cousa especial dos números primos e tamén dos razoamentos que fan as matemáticas. Como 4 é divisible por 2, todo número que se poida dividir por 4 tamén vai poder ser divisible por 2. Expliquemos isto. Mirade os números da táboa do 4, non? O 8 divídese por 4. Pero tamén por 2. O 12 divídese por 4, e tamén por 2, así o 16, o 20, etc. Vaya reviravoltas que dan as matemáticas para explicar algo tan simple.
Pero bueno, así ides vendo como son os tipos de razonamentos que se fan, porque o que acabamos de ver poderíamolo facer para calquer número, de forma xeral. Non vos asustedes, que non o imos a facer. Pero así sabemos que é algo que é certo e que se cumple sempre. Que maravilla, non? Deste resultado anterior deducimos que se 5 fose divisible por 4, entón tamén sería divisible por 2. Pero antes vimos que 5 non era divisible por 2, co cal tampouco será divisible por 4. Pero a ver, toda esta tolemia de razoamentos vale para algo. Que sacamos de todo isto? Pois algo moi importante e que sobre todo fai que teñamos que traballar menos. Eso xa nos gusta máis, verdad? O que sacamos é que só temos que probar cos números primos, porque se un número composto divide a outro número, iso significa que tamén o dividen os números primos que o compoñen. Eu axudo ti, eu coñezo os teus primos. Encantado. Grazas, Sacha. O 5 é primo como vimos antes. Primo! O 6 non, porque se divide por 2 e por 3. Ademais de por 1 e por se mesmo, que xa non o digo máis para non cansarvos ca cantinela. Non cantinela, non primo. O 7, imos dicir o mesmo doutra forma. Non está na táboa do 2, nin do 3, nin do 5, e por tanto, o 2, 3 e o 5 non son divisores. E iso significa que o 4 e o 6 tampouco, así que, primo. Primo! O 8 é divisible por 2, así que nada. Non primo. O 9 é divisible por 3, así que nada. Non primo. O 10, divisible por 2 e por 5, tampouco. Non primo tampouco. O 11 é primo, xa que nin por 2, nin por 3, nin por 5, nin por 7. Primo! O 12 non o é, divisible por 2 e por 3. Non primo. O 13 si é primo, xa que nin por 2, nin por 3, nin por 5, nin por 7, nin por 11. Primo! E así poderíamos seguir ata o infinito. No, infinito no, Sacha traballa moito aquí en empresa, pero non traballa infinito, Sacha tamén precisa vacacións. Alicante, la playa. Se queredes coñecer outra forma de calcular os 100 primeiros números primos, convídovos a ver este vídeo sobre o método que utilizou Eratóstenes. Era un matemático grego que tamén calculou o diámetro da Terra e deduciu que non era plana. E foi o que deu os anos bisiestos. Eratóstenes, que ben soa, Era Eratóstenes. Eratóstenes. Un auténtico crack. Era como o Messi das mates da época, vamos, todo un influencer. Coa súa criba conseguíronse moitísimos números primos. De feito, aínda hai supercomputadoras realizando cálculos a día de hoxe similares para seguir obtendo novos números primos. Descará, chorbo. É un menino no xornal, tío. O último primo que xa topou. Ides flipar, Ten máis de 23 millóns de cifras, Escoitates, ben? 23 millóns, pedazo de número, chorbo. Vai chicholla, bueno, que quero convida a comer, non istis? Pua, debe ser casi o mesmo tempo que levo repetindo primeiro, chorbo. Descomposición factorial. Me vou pola patilla. Ben, xa sabemos o que son os números primos. Agora imos xogar con eles. Imaginadvos un número moi grande, o que sexa. Nos imos usar o 180. Imos probar a facer un razoamento en abstracto. Xa veredes que os estamos en modo destroyer. Tranquis, Vos sempre o podedes mirar na pantalla. Na pantalla hai de ter un modelo concreto ao que podedes referir. Pero eu vou falar en xeral, de tal maneira que o meu razoamento vaya para todos. Vale? Entón, temos un número calquera. Se ese número é primo, entón, pois já rematamos, non? Bola, bro. Pero se non é primo, quere dicir que é composto, co cal podese romper noutros. Quere dicir que ten algún divisor. E como vimos antes, ese divisor, se é composto, pois tamén se poderá volver a romper, polo que a súa vez ten divisores que poden ser compostos e entón terán máis divisores. E así podemos seguir ata que atopemos o primeiro número primo. Nese momento xa non vamos a poder atopar máis divisores, non? Pois xa temos ao noso primeiro candidato. Dividimos ao noso número orixinal polo primo que acabamos de atopar. E sabemos que a división nos dá exacta, porque estivemos buscando divisores. E sabemos que ese primo é divisor.
por tanto, podemos expresar o primeiro número como o produto do primo que acabamos de atopar polo resultado da división. Se ese novo número, ese resultado desa división é primo, xa rematamos. Mola. En caso contrario, temos que seguir buscando e o que facemos é realizar este mesmo proceso. Como sabemos que este número novo que acabamos de atopar é composto, xa que non é primo, pois buscamos un número que o divida. E que volve a ser composto? Seguimos dividindo ata que cheguemos un primo. Que pode ser igual ou diferente ao primeiro primo que atopamos, non ten por que ser solamente diferente. Agora dividimos o número resultante, o número que nos quedaba, polo segundo primo que atopamos. Se o resultado é un número primo, pois xa está. E se non, continuamos. Ese proceso podémoslo seguir realizando unha e outra vez, sacando un primo de cada vez, ata que ao final o número que nos queda sexa tamén primo. Así como o último número de primo, e xa non o podemos romper máis, acabamos o noso proceso. Así que nos vai a quedar o número de partida expresado como un produto, como unha multiplicación de números primos, que poden estar repetidos ou non, Ademais, ese produto é único. Este único é un termo que se emprega nas mates cando só hai unha forma de facelo. Podemos cambiar a orde, pero van a ser exactamente os mesmos primos coa mesma cantidade deles. Este é o teorema fundamental da aritmética. ¡Qué maravilla, Pero para que isto sexa certo, para que este resultado sexa único, non podemos ter o un. Iso, nada de un, fora un. Por qué? Que pasa con unha multiplicación, Que lle pasa a un número cando o multiplicamos por un? Pois nada, nada de nada. Multiplicarse por un non fai nada. Así que ese resultado que conseguimos, podémoslo multiplicar por un tantas veces como queiramos. Por un ao cuadrado, por un ao cubo... Da igual como multipliques, teríamos 1000 xeitos de escribilo, infinitos de feito, e chegaríamos sempre á mesma conclusión. Se considerásemos que o 1 é un número primo, ese resultado que obtivemos non sería único. E esa é, basicamente, a principal razón, ao meu entender, polo que o 1, ao final, non se considera un número primo. Un está só na vida. Un só non pode primo. Polo menos todos pa primos. Efectivamente, Sacha, chegou un momento en que os matemáticos tiveron que facer unha difícil elección. A ver, metemos o 1 entre os números primos e entón isto non se cumple, temos que andar poñendo en todos os lados, excepto 1, sen contar co 1, ou o 1 non conta, sentímolo polo 1, bla, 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 bla. Ou decidimos en asamblea que o 1 non sexa primo, e facémonos a vida máis fácil. Escolleron, sí. Pois, que pensades que escolleron? O mesmo que farías ti. Que se fastidie un, chica, hombre, que xa ten moitas cousas. O sea, é un number one, o elemento neutro da multiplicación, que pasa, home, que non lle chega, Non se pode querer ter todo, Terá que deixar algo para os demais. Así que a Asamblea de Matemáticos acordou por unanimidade a forrarse fatigas e dende entón o 1 nin é primo nin é composto. Aí te quedas, tío, a tu bola. Ua, bro, eu disto non me enterei de nada, bro. Onde te quedaches, Ale? No 1, bro. Literal. A ver, cieliño, se che pasa como a Ale, que non o entendiches todo, ou non entendiches nada de nada, recoméndoche que volvas a poñer o vídeo desde o principio, todas as veces que necesites. E sen vergoñas, Ai, que a Pabliño coñezo dende que era como a ti, e tamén se ofuscaba todo, e tampouco entendías cosas a primeira. É normal, en ocasións hai que escoitar os contidos varias veces e de varias maneiras, claro. E se despois de velo un par de veces máis segues sen entendelo, pois o deixas pa outro día, claro. Os coñecementos aséntanse co tempo. Calquer día estás ti aí, eu que sei, pois facendo scroll ou pasando un anaco en Titó, e de súpeto, pencho unha revelación, e pan, dis, xa pillei. Faime caso, anda, non o dubides. Chabela ten moita razón, non te rayes se non entendes a primeira, xa virá. Imos facer agora o mesmo que antes, pero de forma ordenada. Por exemplo, co número 84. Imos atopar eses números primos que, ao multiplicarse, dan como resultado 84.
E para axudarnos, imos ter a beira a lista dos primeiros números primos. Digoche unha cousa en confianza, pero que non se entere a túa profe, vale? Mira, é moi raro que che poña un máis grande de 13. Así que con que te aprendas os números primos ata o 13, debería chegar no 99% dos casos. E se non, pois, sempre podes dividir. Ben, imos buscar números primos que dividan a 84. Pero no canto de buscar as tolas, comecemos dende abaixo. Vale. Cal é o primeiro número primo? O 2. O 2 divide 84. Como sabelo? Pois probando. Facemos a división e, mira, pan, dá exacta, 42. Moi ben, xa sabemos que 84 é 2 por 42. Agora vemos o número 42. Será primo? Non ten moita pinta, porque se vos fixades está, por exemplo, na táboa do 7, non? 6 por 7, 42. Pero non nos imos deixar levar polas ganas de usar o 7, que xa sabemos que divide o 42. Non. Imos ir por orde. Rigorberto estaría moi orgulloso de nos. A ver, que non pasa nada por usar o 7, pero que ahora, para non facernos un lío. Veña. Podemos volver a probar outra vez Corpus. Lembremos que os números primos se podían repetir. Pois ben, 2 divide o 42. Probemos. Ala, pois tamén. E danos 21. Así que podemos escribir 84 como 2 por 42. Pero 42 acabamos de ver que é 2 por 21, verdade? Pois entón, onde antes aparecía 42, agora podemos poñer 2 por 21, con todo o morro. E así o facemos. Quédanos que 84 é 2 por 2 por 21. Agora ben, 21 é primo. Imos probar. Pódese dividir por 2? Probámolo. Vaya, restou 1. Así que o 2 xa non nos vale. Probamos co 3. Paf, mira, exacta. E danos 7. Entón podemos sustituir 21 por 3 e por 7. E quedanos que 84 é 2 por 2 por 3 e por 7. Entón que nos quedou? O 7. O 7 é primo? Sí. Non? Sí. Seguro? Sí. Claro. Entón, xa rematamos. Buah, neno, chorbo, Isto penso que entendín, A ver, o sea, ti pillas o número e vas rompendo, non? Rompendo ata que topas o primo ese, non? E logo vas xuntando todos os primos. Isto non era a movida esa da rayiña que era? Isto sóname. E que ve que chegara non? Como era a movida? Efectivamente, Tino, o da rayiña esa que dis non é máis que outra forma de ordenar este proceso, que sería tal que así. Collemos a un número ao que lle queremos facer a descomposición factorial, neste caso 84, e colocámoslle unha raíña vertical no lado dereito, tal que así. Agora, pois comezamos o mesmo proceso de antes. Buscamos dentro os primos un que divide 84. Xa sabemos de antes, pero repetímolo. Como remata en 4, é par, así que, pois dividimos por 2. Danos exacta, como non podía ser de outra maneira, e o resultado da división é 42. Por agora, todo igual que antes, non? Pois ben, aí é onde colocamos o factor primo, o 2, á dereita da raíña e o 42 debaixo do número anterior. Repetimos o proceso agora para o 42. Segue ser par, así que dividimos por 2. E o resultado da división, que nos dá? 21. Repetimos o mesmo proceso, o primo cara ao lado dereito e o 21 debaixo do número anterior. Agora traballamos co número 21, que xa viramos antes que non era múltiplo de 2, xa que remata en 1. Probamos a sumar as cifras e vemos que é múltiplo de 3. Por tanto, pois dividimos por 3. 7. Resultado, colocamos o 3 debaixo do 2 e o 7 debaixo do 21. Agora o 7, como xa sabemos que é primo, só se poderá dividir por el mesmo e por 1. Por tanto, facemos a división por el mesmo. A ver, esta podémola facer na cabeza, non? Que non é moi difícil. E sabemos que o resultado nos dará 1. No momento en que chegamos aquí a un 1, no momento en que temos un 1 deste lado esquerdo, xa sabemos que rematamos. Como podedes ver, os factores primos están todos ordenados na parte dereita da raya. E así podemos afirmar que 84 é 2 por 2 por 3 e por 7. Podemos xuntar os dous douses e expresalos en forma de potencia. Entón teríamos 2 ao cuadrado por 3 e por 7. Realmente estamos a facer o mesmo que antes, pero de un xeito algo máis organizado, ordenado,
Vamos, para non liarnos menos, vaya. Bueno, creo que é a primeira vez que me entero, tío. O sea, é que isto se me explican antes, yo estaba en un bacharelato, ¿viste? Gracias, Tino. É que as mates non son unha receita que tes que seguir. Aprendelas así non vale para nada. O importante é entendelas. E agardamos que con estes vídeos e coas voltas que damos ás veces se axuden a conseguir. E se non, como di Chabela, volve a ver tranquilamente, que un día todo fará clic. Confía, de verdade, confía e segue vendo estos vídeos. O próximo, criterios de divisibilidade. ¡Esa peñita guapa!